Un dos sitios obligados de visita obligada é en Bande visitar a capela de Santa Comba de Bande, capela visigoda do siglo VII, que, bueno, a pesar de moitas modificacións que tuvo ao longo da historia, pois que todavía conserva cousas dun interés e da época realmente moi curiosa. Recomendo o sitio e é casi imperdonable que non poder vir a este pequeno sitio, ¿no? Vamos a tomar unhas imágenes do interior en silencio porque hai visita, ¿no?